Hoxe imos aprender sobre as funcións vitais das persoas humanas. Temos tres funcións principais: a relación, a nutrición e a reproducción. A función de relación permítenos estar en contacto co mundo. Usamos os nosos sentidos para ver, oír, tocar, ler e saborear. E tamén usamos o cerebro para interpretar toda esa información e reaccionar. A función de nutrición é fundamental para vivir. Cando comemos, o noso corpo transforma os alimentos en enerxía para medrar, movernos e manternos saudables. Necesitamos boa alimentación para funcionar ben. A función de reproducción permítenos ter fillos e fillas e asegurar que haxa novas xeracións. Cando nacen os bebés, as familias coidan deles con moito amor para que medren sans e felices. As funcións vitais permítenos vivir, crecer, relacionarnos e cuidar dos demais. ¿Cal pensas que é a máis importante?